Estivo aquí, contigo, ¿verdad?, facendo unha conversa, as dúas. E fixada, por mí, que se buscara a propósito esta homenaxe, non? Este día. Ben, pois as homenaxeadas deste ano foron dúas mulleres, por parte nosa, a Planels, que era, bueno, pois unha muller científica, e logo María del Carmen Krukenberg, que a coñecemos todos ou casi todas, a coñecemos, que non só foi unha poeta maravillosa, que nos deixou 30 poemarios por aí en galego e fixo tamén moitos outros traballos, senón que ademais era unha muller que trascendía moito o feito de escribir, tamén escribeu prosa, non? Pero que era unha muller de mundo, era unha muller tamén que lle encantaba a palabra, encantaballe recitar, era moi próxima e tiña un don estupendo, non? Para achegarnos á emoción da palabra. Ben, hoxe temos aquí para falar dela a María del Carmen Panero Menor, que é licenciada en Filoloxía Románica, profesora de Literatura Española en Vigo, e despois temos tamén a Mercedes Queixas Zas, que, bueno, pois licenciada en Filoloxía Galega, profesora, pero que ademais pois é a biógrafa, a biógrafa, sí, de María del Carmen Krukenberg. Eu quería vos decir que, me dixo o alcalde, que ele estuvera con ela na súa casa case este último momento, que a adoraba, o sea, que foi unha muller recoñecida tamén, que me iso gustame moito, que foi unha muller recoñecida en vida, e que me gusta moito eso. Quería vos decir que está fora de, ao mellor, parece que está fora deste contexto, pero non está, porque a todos nós nos encanta a poesía, e nos encanta tamén recoñecerlle en vida as persoas que realmente teñen un valor moi importante por sí como persoeiros, e aínda que esta persona da que lles vou dicir agora, pois escribe en castelán, que non é o noso, en fin, o que estamos aquí a tratar, pero que se lle vai facer unha homenaxe importante, e esperemos que de tempo de facelo tamén como Dios, como, bueno, como se debe facer, a Carlos Orozco. Os aibades, e que esteades atentos, pois se lle vai facer seguramente un gran homenaxe, non? Pronto, ten que ser pronto. Bueno, pois despois de que falen elas, que é o mellor, pois temos a nosa distinguidísima música rival, que ademais pois musicou moito dos seus poemas e outros poemas de outros autores, pero que ademais con ela, amiguísima, non? Na súa propia casa, e bueno, que nos van a chegar... Moitos anos, Andrés. Sí, moitos anos, verdad? 68. Fíxate. E eu creo que debeu de
lugar, porque fuese así, fuese definitivamente o 17 de maio. E eu creo que, tal e como corresponde a súa sobria elegancia, fuese ese día tentando non facer ruido, que casi ninguén se enterase. Porque eu sempre percibín que esa foi unha tónica dos seus feitos, ¿no? A discreción absoluta. E resulta que equivocouse totalmente. Non lle permitimos, e dende o minuto cero, o apoio, a presenza física, a relembranza, a reproducción dos seus poemas nas redes sociais, na internet en xeral, foi realmente abrumadora. Realmente abrumadora, pero tamén foi un acougo e unha fortaleza para as persoas que tiñamos que empezar a aprender a convivir coa ausencia persoal, física, non? A empezar a convivir coa perda, coa falta, non? E, dende ese momento, eu tiña un pálpito e moitas, varias persoas que, pues, que falamos neses días posteriores, tivemos a sensación de que a obra de Carmen xa era outra. Estaba no outro plano, estaba no plano das obras atemporais, os clásicos. Xa era lida con outra perspectiva. E iso, pois, a verdade que era unha felicidade grande, non? Porque o intuíamos, comentábamolo, a crítica o reseñaba, pero no momento en que xa sabes que ela non está e que non vai escribir máis, entón a óptica e a perspectiva xa se converteu en outra, non? E coincidíamos. Cinco meses despois do seu falecemento, esta xa é a terceira homenaxe que se lle fai. Eu creo que iso é un dato significativo, e que non acontece, e eu creo que moitas veces, injustamente, pois con outros autores e autores. Na Feira do Libro de Vigo, día 7 de xullo, fíxose, grazas a implicación e a teimudez da editorial Galaxia, que foi a casa editora que acolleu desde o primeiro minuto en que escoitou falar das nosas conversas e do traballo de redacción da biografía, convocaron a quen quixese abertamente a ler un poema na Feira do Libro, e aí estivemos unha tarde lendo os seus textos, non? E rememorando un pouco, pues, o porqué desas escollas e das nosas preferencias literarias. Unha semana despois, o 15 de xullo, que é o día que a Fundación Rosalía de Castro celebra o conocemento de Rosalía, quixo que neses actos estivese Carmen presente. E aí tamén houve unha mención moi específica. Carmen era membro do patronado da Fundación Rosalía de Castro e ademais era membro da executiva presidida por Anxo Angueira neste momento, e era realmente, pues, unha falta que eles tamén querían, a que querían deixar constancia do seu apego, non? Quixo partir, pois, sin facer ruido, pero non foi quen. Non foi quen porque a estima que sementou e o afecto que sementou enseguida tiña que arrumar, porque xa estaba aí, non? Eu, concretamente, acheguei a Carme primeiro como lectora. E hai versos e hai poemas que prendían, que daban suspensos sempre e volvían unha e outra vez a miña mente. Non? Todo iso foi reforzando unha curiosidade por achegarme a ela. Quén está realmente detrás deste personaxe literario? Un era o verso que di: teño licenza para o encanto. E algo, en canto empeces a coñecela, pues, evidentemente te das conta que hai algo detrás. E outro moi breve poema que di: que idea máis peregrina ten a xente do que unha é. Evidentemente, aí a curiosidade non atopaba ningún tipo de acougo, ¿no? Que hai aquí, que hai detrás, ¿no? Mas coincidindo en actos, escoita, da conferencias, lés, isto hai que sacar algo máis aquí á luz, porque eu creo que nos estamos perdendo algo en educarme para a liberdade. Esa é unha expresión de Carmen que tamén teño unha liberdade. E creo que a palabra liberdade é a que define a súa vida. Unha vida totalmente irrepetible, efectivamente, e en liberdade. Vivida en liberdade, desde a liberdade, desde a convicción, desde as firmes proposicións, desde a coherencia, pero sempre desde o exercicio da liberdade, sin contar sempre ou sen autocensurarse polo que pensasen os demais ou polo que agardasen dela. Desde nena, na adolescencia, na mocidade, na madurez e na última etapa. Foi un ser e era se que tenía así absolutamente libre. Ela, mente además, desde logo, sí que tiña, que esa era e a ser a súa última obra. Dixo, e está recollido na biografía, escribirei mentres teña un alento de vida. E fixo. Mentres puido, escribiu dunha forma, ás veces compulsiva, como ela explicou, e tamén está perfectamente aí recollido. Primeiro penso moito durante un tempo, un libro, cando sei o libro que quero escribir, empezo a lelo de seguido. E dou fé porque en 15 días falamos dun libro
do Segredo, tiño na cabeza, falábame del, e digo, cara, tens que escribilo. Va, no, que non teño tempo, non teño moitas ganas, eu xa son preinceira, eu xa sei que vas a escribir, non te disculpes. E eu cheguei aos 15 días a seguinte conversa, e o primeiro que fixo foi, toma, e digo, e isto que é? Un conxunto de folios, na súa carpetinha, ten toda a súa obra, está perfectamente ordenada, organizada en carpetas, e xo, o que che prometí, aí está, e aí vexo, o enigma do Segredo, xo, xa está, e o que tens que pensar, ainda unha cousa, en un borrador, e dixo, con que borrador? Ese é o libro, e xa mandai para a editorial. Perfecto. Podes levarlo que teño unha copia. Vale, pois xa está a mandar. Bueno, eu creo que foi un luxo, un prazer, un privilexio ter a Carme próxima, como amiga, como veciña, poder seguirla disfrutando na súa obra, nunha obra inmensa, poética, narrativa, os seus contos infantís, que non están publicados en edición comercial, son unha delicia, pero que ela facía as súas autoedicións e como persoa xenerosísima pues, agasallaba aos amigos, non? E son realmente dunha exquisitez poética, claro, evidentemente, tiña que ser, non? E só quero rematar con estes 4 versos cos que ela me pediu que rematase a biografía. Cando ainda estábamos traballando e non se pode dicir que xa estivese ni moito menos definida, estaba avanzada, non? Un día ao chegar á súa casa díxome, mira, eu non sei como vas dar escrito iso, realmente non o sei, porque falamos, pero non sei como vas escribir iso. Pero só chegou, e además vas escribir, o sempre mo dixo, como ti queiras, e o que ti queiras, e o que ti decidas, a min vai me valer, non? Pero só chegou a pedir un favor moi pequenino, que arremates con isto que escribí estes días. Seguro que eso non era difícil de cumprir. E así rematei a biografía e así vou rematar a miña exposición, agradecendovos, por suposto, o convite por parte da organización e a vosa amabilísima atención. Un papeliño decía así: Terra, todo o meu ser está ligado á terra. Sábeme a terra todo na memoria. Terra o camiño. Terra a miña historia. Terra esta voz no deserto de Arda. Moitas gracias. A fusión da súa vitalidade desbordante
da súa creación literaria, pareceme capital. Pois creo que, aparte dos seus poemas, fixo de si mesma un asombroso personaxe digno da mellor literatura. Digno da mellor literatura que, evidentemente, el ativo con esa maravillosa biografía. Para xa Mercedes acaba de enunciar os caracteres deste personaxe. Para ela vivir era unha aventura irrepetible, dirá con nostalgia o título do seu poemario de 1998 e o título da súa biografía. Viviu en Vigo, en Buenos Aires, en Nova York, en Madrid, acaba de dicilo Mercedes, viaxou por todo o mundo, pero ali onde estivese, eu estou convencida de que vivía na rúa da lírica, na cidade imaginaria da literatura. Desde nena, as súas constantes vitais foron literarias e artísticas. Falaba e lía varias linguas, pero o seu idioma era acotío, vehemente e vibrante como a súa poesía. A precocidade artística de Mari Carmen Krukenberg e o seu talante para sempre juvenil, chea de paixón e de rebeldía, foi madurando nunha trintena de libros, desde eles en castelán e o resto en galego. E desenvolveronse desde o ano 53 até os seus últimos días. No ano 2010 publicou A Voz da Auga, que por propia vontade foi o seu derradeiro poemario. Con algúns poemas inéditos, máis antigos ou espallados en publicacións periódicas, foron reunidos na súa obra poética case completa no ano 2000. A poesía lírica, é ben sabido, está feita dunha linguaxe emotiva enunciada en primeira persona pola voz dos poetas. Velaí, no texto dun poema, que di eu, falando de sí, nomeando o entorno, preguntándose, con certeza non o sei, pero cada obstáculo que se pon diante do camiño ensombrece coa follaxe o rumor da corrente. Vou adormecida, froito dos pensamentos que condicionan a delicia do espírito en liberdade. Pero dentro de min non sei con certeza se manteño a serenidade. A Voz da Auga, 2010. Por outra parte, entre o poema e a canción, do que Ángeles Rival dará testemunha, a lírica naceu para ser recitada. No mundo clásico acompañábase da lira, da que recibe o seu nome. Pois ben, o primeiro libro de Mari Carmen Krukenberg foi Cantigas do Benzo, poemas e cancións de aquí, perdón, poemas e canciones de aquí e de allí. Cantares de mi silencio. Carmen Krukenberg e tres poetas medievais da Ría de Vigo, os poetas das cantigas de amigo, das cantigas de amor. E por fin, ya se espido. Pero xa non só os títulos falan da súa concepción musical de poema. Recordemos o prazer de oír a recitar poemas seus ou poemas alleos, a súa voz apaixonada e vehemente que vibraba e facía vibrar o seu auditorio como fai a música. En Cantigas do Vento, que é o seu primeiro libro, a súa voz poética evoca os cantares gallegos de Rosalía, baseados na canción popular. Oxe pasei por Padrón,
Oxe vin a Rosalía. Estaba erguida no monte, ollando pasar a vida. As anduriñas voando, traenme cantos dunha amiga. Cando paso por Padrón, clama unha sombra escondida. A alma da súa cantora vive en la texa perdida. Mari Carmen Krukenberg é autodidacta, o que explica as vacilacións, diríamos, idiomáticas que pode ter a súa lingua, que ela defendeu, como ti ben explicaches, vacilacións que outras poetas que acudiron á universidade despois dos anos 60 podemos paliar. Galicia, durante a guerra, estivo na retagarda, no que atinxe os sublevados, o país non foi bombardeado, se falar da xeografía, pero sí que foi bombardeada, esmagada a súa cultura, e o seu resurdimento escasamente centenario foi silenciado e condenado a clandestinidade, mesmo a academia, durante o franquismo. Non vou entrar en máis detalles que son abondo coñecidos, pero a reconstrucción tivo que ser de carácter arqueolóxico e furgar nos escombros. A lingua quedou relegada e menospreciada, quedou relegada a menosprezada fala da brega e mariñeira a que ela lle prestara tanta atención, e ao folclore, aquel da sección feminina do franquismo, a literatura destinada a ser peza de museo, ata que nos anos 60 se creou a Cátedra de Galego na Universidade, que abordou dun xeito tan só opcional o ensino da materia. Non é de extrañar así, pois, que as voces pioneiras, sen normas nen didáctica, lastren erros e lastren voluntarismo na súa escritura. Isto é patente, ás veces, na escritura de Krukenberg, pero Carballo Calero legitimaba aquelas verbas que non estivesen en contradición co xenio da lingua. Por outro lado, é a literatura a que celebra a creación das palabras. Mari Carmen Krukenberg acuñou certas palabras. Delas, pola súa capacidade de suxestión e delicadeza, quero citar o verbo mapoular, reiteradamente empregado na súa poesía. E quero deixar plantado aquí, na súa homenaxe, un campo de mapoulas que florezan na súa tumba lendaria. Moitas gracias. No, no, no.
cando conocín a María Carmen Krukenberg era lá no ano 68, cando vin a cantar por primeira vez aquí ao Teatro Rosalía de Castro. E fixo unha nota maravillosa e desde aquel día fomos moi amigas. Logo, cando volvín, fun a Argentina, vin, pues, volvín. Cando volvín no 2012, fun a visitarla inmediatamente e regalou-me este libriño aí, que as poesías casi completas, non? E cheguei a casa e non pude máis que empezar a facer cancións. Non pude parar. E aí fixen como 20 cancións. E leveillas a ela, todas encantadas. Así que estas son dese momento tan maravilloso que vivimos xuntas. E gustaballe moito a miña música e que lle quixera os poemas.
amigo.